Boas estresadas. Esta semana, no noso diccionario, toca a palabra que comeza coa letra G, de gordofobia. Como sempre, vamos por partes. Segundo a Real Academia Galega, gordo ou gorda é unha persoa ou animal con moita carne ou graxa. E fobia é un temor morboso ou é obsesivo a certas situacións ou circunstancias que non presentan un perigo real. Entón, gordofobia o que ven significando é que temos medo a estar gordos e gordas. Pero por qué? Algo moi fácil. Hoxe en día vivimos nunha cultura gordofóbica que está reforzada por o ideal de belleza. O ideal de belleza que se ve a través das redes sociales con esos corpos perfectos e eses retoques que sempre ves en Instagram, nas historias, que che fan pensar: oh, Jesus, que fai todo Dios para estar tan ben e eu non? Isto é unha parte da cultura gordofóbica na que vivimos. A outra parte é cando falamos da roupa. Sempre hai a mítica división de vamos a unha tienda ou vamos a unha tienda de tallas grandes. Por que temos que facer esa diferencia? Non se pode ir simplemente a unha tenda que teña todas as tallas? Temos que especificar que son tallas grandes? Vamos a facer un experimento. Gritai ben alto: gorda! Como nos sona? A que sona negativo, verdad? Sona como un insulto. Outra cousa é que, dependendo da época histórica na que vivamos, podemos considerar atractivos ou atractivas dependendo do noso físico. Poñevos un exemplo. Antes, se estabas delgada, era un sinónimo de que eras pobre, mentras que se estabas gorda ou gordo, era un sinónimo de que tiñas cartos e podías comer ben. Na actualidade, temos un problema moi gordo, que é que todo o mundo, cando gañamos peso, se cree con dereito a opinar sobre o noso corpo. Nunca vos pasou que vos dixeron un día pola calle: buah, véxote rara, engordaches uns quiliños? Quen son as persoas para xulgar o noso físico? En todo caso, debemos gustar a nós mesmos e nos mesmas. Non é un pecado estar gorda, nin é o que nos define como persoas. Nos decimos: as chichas molan e stop gordofobia. Vémonos para a semana coa siguiente letra do abecedario, do noso dicionario.